Bos días, rapazas e rapaces. Voume poñer un pouco místico neste short, pero quero que reflexionedes sobre o seguinte. Para min, esta é a miña opinión persoal, o hip hop é como o kung fu. Ti herdas un estilo dun mestre, ou de varios mestres, no meu caso, por exemplo. Tiven a sorte de que tive moi bons mestres. Pero eso, para que teña unha continuidade, hai que transmitilo. Hai que transmitilo a un aprendiz, ou a varios, pero hai que transmitilo para que siga vivo e para que esa línea continúe no tempo, continúe todo o tempo posible que poda ser, que continúe o hip hop. Entón, creo que é determinante que os que xa temos 30 niños e tal, que xa levamos uns anos metidos nesto, busquemos a alguén que quera aprender, que busquemos un aprendiz. Eu estou en elo, buscar a alguén que quera seguirte como MC, como beatmaker, como DJ, como b-boy, como escritor de graffiti. É un pouco un deber que temos. Entón, persoalmente, retovos a que busquedes un aprendiz. O mellor non o atopades nin o primeiro día, nin a primeira semana, nin o primeiro mes, nin o primeiro ano, pero persistide, tratade de buscar alguén que quera aprender esta cultura, transmitila como vos a vivíchedes, como vos la transmitiron a vos, porque seguro que vos sodes o que sodes no hip hop, porque houve outra xente que quixo ser mestre para vos. Os estilos teñen que herdarse, a conciencia ten que herdarse, a cultura hip hop ten que herdarse. Entón, é hora de que nos poñamos a traballar un pouquiño en ese sentido. Todos, eu me incluo, por suposto, eu estou en elo, vale? Pero é o reto que vos quero poñer para que nos querades aceptalo. Teredes que patear bolos, teredes que patear batallas de gallos, teredes que patear, eu que cojones sei, calquer puto sitio onde haya un boom bap e coller a un tío e decir: te vou a ensinar como se fai esta movida para que ti podas desarrollar o teu propio estilo e transmitilo tamén el a súa vez cando sexa o momento. Reto vos a eso. Que vivo hip hop, kung fu, Big Mac, meu.